As diferenzas entre o PSOE e o Partido Popular na Mancomunidade do Salnés están lonxe de chegar a un punto de entendemento. A agrupación voluntaria de concellos cada vez está máis dividida polo enfrontamento entre as formacións máis votadas. A fratura é tan grande que o Partido Popular non asistirá ao pleno de Constitución ao consideralo ilegal. Como los informes de nuestros técnicos dicen que la convocatoria fue ilegal, pues hemos decidido con todo. Y ya digo, hoy es un día triste porque para mí me duele que estemos en esta situación. Hemos decidido, todos los alcaldes, concejales y representantes del PP de la comarca, no asistir ni tomar posesión como miembros de la Mancomunidad del Salnés. Os populares aseguran que o pleno non é válido e o tachan de obra de teatro. Parece que van a conseguir ahora a presidencia de unha obra de teatro, porque non deixa de ser unha obra de teatro para nós, e, polo tanto, podemos dicilo máis alto, pero non máis claro. Nós non participamos desta obra de teatro. Nós non vamos a presentarnos a ese pleno, pois porque así non lo aconsellan e porque nos din que esa convocatoria é ilegal. O presidente e o portavoz da Mancomunidade en funcións aseguran que todos os acordos que se deriven dese pleno son ilegais e poderán ser impugnados. Cualquier acuerdo administrativo que haga tendrá que ser recurrido. Y eso, si afecta a temas económicos, a ver quién paga después. Como el juzgado le dé la razón al recurso, es que es una barbaridad. Es no saber lo que se está haciendo y es una barbaridad. Os populares defenderon a súa xestión durante estes 4 anos de mandato ante as críticas de Fátima Abal. Acusan a rexedora de deixar de lado ao ente comarcal. Ela descoñece completamente o funcionamento da Mancomunidade do Salnés, non tuvo ligazón ninguna coa Mancomunidade do Salnés e, polo tanto, pois, desde logo, é que incluso nos fai gracia que ela faga manifestacións en referencia a Mancomunidade do Salnés cando pasou olímpicamente desta entidade. O luns terá lugar o pleno de Constitución no que todo fai indicar que Marta Giraldez será elixida presidenta, pero o futuro da Mancomunidade do Salnés seguirá sendo incerto.